Vale, buenos días. Empezamos con as noticias, vale. Vamos con violencia de xénero, onde xa podemos ver que nos din 2 detidos por distribuir material de agresión sexual infantil en Valdeuxó, Castellón e Liria, Valencia. Como se diga, vale. Tiñan máis de 10.000 archivos de pederastia. A investigación iniciouse co análisis dun dispositivo informático. Pois, isto é o peor de todo, vale? Isto é o peor de todo é que precisamente hai moitísima xente que está traficando con este tipo de datos, vale? Cando foi de que escribín o meu libro tiven que buscar pois exemplos, vale? Que se houberan posto, falaban de páxinas, vale? Que fora unha das maiores redes de distribución de pornografía infantil contaban con 90.000 archivos, vale, de violacións, porque ao final son violacións de menores, vale, iban subindo, pois como cada minuto iban subindo 2 ou 3 archivos novos, o sea que as violacións a menores forman parte, vale, do día a día, forman parte, para que poida haber esa cantidade de contidos, ten que haber moitísimos nenos, vale, que están sendo violados, eso é unha noticia pois moi impactante, vale? Podemos ver, pois aquí había 10.000 archivos de pederastia, vale? Máis de 10.000. Isto implica pois a cantidade de nenos que tiveron que ser violados para que esta xente pois ao final teña este tipo de contidos, etcétera, etcétera. É unha barbaridade, sinceramente. Este tipo de cousas hai que empezar a pensalas porque parece ser que pois que este sistema, vale, en vez de poñer o foco neste tipo de actos, neste tipo de noticias, o que fan é poñer o foco na víctima, vale, que se está mentindo, que se son denuncias falsas, etc. Rescatadas 6 víctimas da prostitución en Cataluña. Hai 23 detidos de 2 clans criminais que engañaban as xóvenes coa promesa dun traballo. Ya rescatado 6 víctimas, pero son moitas máis. Solo en esta operación identificáronse 11 prostíbulos e 53 mulleres. Nun deles chegaban a entrar máis de 100 homes en 72 horas. Bueno, pois as mulleres como se fosen un produto, vale? Como se fosen un produto, unha propiedade estos proxenetas que o que fan é vender, vale? Alquilar este produto para que o violen, cobrar cartos para que violen as mulleres. Isto ten que acabar porque podemos ver as condicións inhumanas nas que están, vale? En España se registranse cada día unha media de 502 víctimas de violencia de xénero e 565 denuncias. Son un 3,7% e un 6,3% máis que un ano antes, según datos do Consello Xeneral do Poder Judicial correspondentes ao primeiro trimestre de 2026. Vai con entre enero e marzo, os órganos judiciais registraron 45.220 mulleres víctimas de violencia de xénero, un 3,75% máis que un ano antes, 50.911 denuncias, un 6,36% máis. Das 45.200, o 60%, 27.467 eran españolas e o 38,9% estranxeiras. 107 menores, fillas e fillos de víctimas, foron identificados como víctimas. Houbo 65 víctimas menores de idade que tiveron que ser protegidas do seu agresor. Isto é unha barbaridade, vale? O tema dos menores é que non se pode concebir. En España, 18,1 de cada 10.000 mulleres sufren violencia de xénero, 0,5 puntos máis que no primeiro trimestre de 2020. As comunidades coa taxa máis alta de mulleres víctimas de violencia de xénero son Baleares, 28,7 por cada 10.000, Navarra, 24,5, Comunidade Valenciana. As comunidades coa taxa máis baixa son Castilla e León, 11,4, Galicia, 12,4 e Extremadura, 13,7. Que isto non di que sexa cero o número, vale? E hai que falar tamén pois das denuncias que non se poñen, porque unha cousa son as denuncias presentadas e outra que é unha punta dun iceberg, vale? Porque ao final as denuncias son a punta do iceberg, vale? Hai moitísimo máis debaixo, moitísimas mulleres que non. Das 50.911 denuncias do primeiro trimestre, o 70,49 foron presentadas polas víctimas, o 13 por atestados policiales, o 7 se presentaron por un parte de lesións e o 3 por servicios de asistencia de terceiros. Solo 1,87 polos familiares da víctima. Das 10.853 órdenes de protección solicitadas, un 2,5% menos
que un ano antes. Se concederon 7.417, un 51% menos. É dicir, se acordaron menos 7 de cada 10 órdenes de protección. O 42,3 das víctimas se solicitaron protección mantiñan unha relación afectiva co maltratador. 2 de cada 3 mulleres, 5.500, vale, o 60% que solicitaron protección eran españolas. O 0,6 do total españolas e estranxeiras, eran menores de edad. Case 12 de cada 100 víctimas, 5.337 mulleres, se acolleron a dispensa que deben declarar, do deber de declarar, un 8,6 máis que un ano antes. As mulleres que non quixeron declarar contra os seus agresores, 2.953 eran españolas e 2.300 de outra nacionalidade. As razóns polas que as vítimas acollen a dispensa de declarar contra os seus agresores son principalmente medo, dependencia emocional ou económica, presión social, deseo de proteger a súa intimidade ou as súas fillas e falta de confianza na xustiza. Os xulgados acordaron 13.876 medidas judiciales penales en protección das víctimas, mulleres e menores, derivadas das órdenes de protección, e adoptaron 4.520 medidas civiles de protección das víctimas, mulleres e menores, derivadas das órdenes de protección. Entre enero e marzo, os xulgados de violencia sobre a muller acordaron 38 medidas específicas de protección da menor para evitar un perigo de perxuicio. Se suspendeu a guardia e custodia dos seus fillos a 723 agresores e 207 maltratadores e lle suspendeu a patria potestade. No primeiro trimestre, os xulgados acordaron a suspensión do réximen de visitas de 935 menores ao seu pai e agresor da súa nai, a suspensión do réximen de visitas en consecuencia da aplicación da Lei Orgánica 8/2021 de Protección Integral á Infancia e Adolescencia frente á violencia modificou a Lei de Enxuiciamento Criminal, estableceu a suspensión do réximen de visitas cando se dicte unha orden de protección con medidas de contido penal e existeran indicios fundados de que os fillos e fillas menores de idade houberan presenciado, sufrido ou convivido. Das 15.474 sentencias dictadas, 81, 12.655 condenaron ao maltratador, é dicir, 8 de cada 10. O maior porcentaxe de condeas de maltratador se produzo nos xulgados de violencia sobre a muller, 93,19% das audiencias provinciais dictaron sentencias condenatorias no 80% dos casos e os xulgados do penal no 78%. Os xulgados de menores enxuiciaron a 119 menores de idade por delitos relacionados con violencia sobre a muller, 9 máis que un ano antes. Impuxeron medidas equiparable á sentenza condenatoria a 104 de. Os datos dos observatorios contra a violencia doméstica e de xénero do Consello Xeneral do Poder Xudicial do primer trimestre deste ano, enero-marzo, reflexa un aumento tanto das denuncias como das víctimas, mentras que descenden as órdenes de protección concedidas. Son datos aportados polos xulgados de violencia sobre a muller, os xulgados do penal e as audiencias provinciais, e a comparativa se fai co mesmo trimestre do ano anterior. Todos os fíos daqui están recollidos en Feminista Violencia Machista en Datos. Todo isto está basado en fontes, vale? Sin dúbida, o que podemos mirar é que no primeiro trimestre, vale? No primeiro trimestre, vale? De enero a marzo, estamos a falar destas cifras, vale? Estamos a falar de 45.000 mulleres que están sendo víctimas de violencia de xénero. Por lo tanto, estamos a falar de casi 50.000 mulleres, mira, 50.000 denuncias, vale? Solo en 3 meses, para que despois pois veñan a decir que o que sexa, vale? Hai que poñer o foco na denuncia, non hai que poñer o foco na víctima, vale? Derrota de Trump no Supremo de Estados Unidos obliga a pagar unha indemnización de $5 millones por abuso sexual e difamación a Jean Carroll. A escritora declarou no xuízo de 2023 que a agredeu no probador de unha tenda, que isto, a verdade é que as denuncias por violencia de xénero suben un 6,3% no primeiro trimestre de 2026. Aumentan tanto as denuncias como as víctimas, mentras descenden as órdenes de protección e máis de unha de cada 10 mulleres renuncia a declarar. Son datos publicados este luns polo Observatorio do Consello Xeneral do Poder Xudicial. Investigan o repunte da captación de nenas tuteladas na rexión de Murcia para prostituir. As víctimas son menores vulnerables que han sufrido
un historial de abusos e acaba en mans das mafias. Feminicidio en Argentina de Agostina Vega, de 14 anos. Claudio Barrelier está acusado de facer a creer que iban a preparar un regalo. Teño que ir co novio e mamá para facerlle unha sorpresa a miña mamá, lle dixo a súa para que xa empeza a ver un sospeito. Detido un home de Legutio, Álava, por dar unha paliza a súa parella. A muller ha tido que ser asistida nun hospital con lesións en todo o corpo. Expulsado de España, Xosé Israel Gutiérrez Ríos, condenado por abusar sexualmente de mulleres tras drogalas nun piso de Madrid. As víctimas acudían a él como curandeiro ou chamán, buscando axuda para enfermedades ou problemas personais. E ao final, pois, era un cantamañanas máis, vale, que o que buscaba era violar as mulleres. Condenado a 5 anos por apuñalar a súa esposa cun coitelo de 21 centímetros e deixala ferida de gravedade. Queda absolto de tentativa de feminicidio. O sea, queda absolto de tentativa de feminicidio. O condenan por apuñalar, pero a tentativa de feminicidio é increíble o da xustiza, a verdade que despois, pois, que por que non denuncian, que se non confían, obviamente, como van a confiar, pois na xustiza, vale? Con todo isto que está pasando. Rescates en Venezuela, crisis enerxética, violacións na República Democrática do Congo, terrorismo, as noticias do Venezuela rescata en Venezuela rescatan sobrevivintes 4 días despois dos terremotos. 7 persoas foron rescatadas con vida o domingo, 4 días despois dos terremotos que sacudiron Venezuela. Mentres continúan as búsquedas entre os escombros e a ONU se prepara para unha emerxencia que podría deixar un saldo maior de víctimas e desplazados, as cifras oficiais registran polo menos 1.719 mortos, máis de 5.000 feridos e unhas 12.000 persoas desplazadas. Unhas 2.500 estructuras resultaron afectadas, moitas delas completamente colapsadas, informou durante unha roda de prensa o coordinador residente humanitario da ONU en Venezuela. Mentras as familias siguen esperando noticias dos seus seres queridos, Rampolla indicou que aínda non existe unha cifra confirmada de desaparecidos. A ONU e as autoridades venezolanas acordaron adquirir 10.000 bolsas de cadáveres ante a posibilidade de que o balance de mortos continúe aumentando. Aínda que as operacións de búsqueda e rescates tenden a concentrarse nas primeiras 72 horas, os equipos han decidido prolongalas porque aínda reciben indicios de persoas atrapadas e siguen localizando superviventes. A resposta sigue desarrollándose nun entorno de risco. Desde os 2 terremotos se han registrado uns 500 temblores posteriores, incluído un de magnitude 5,2 na madrugada do luns. Mentras unha onda tropical ameaza con levar fortes chuvias ás zonas afectadas. Seguimos operando nun entorno de alto risco. Mentras tanto, a ONU prepara 3 centros de atención da Guaira para as familias que perderon os seus fogares. Alí se prevé ofrecer atención médica, alimentos, auga, saneamento, protección e apoio psicosocial. Vanessa May, responsable da Oficina de Coordinación de Asuntos Humanitarios da ONU no país, explicou que moitas persoas perderon toda a sensación de estabilidade. May destacou que o acompañamento emocional será tan necesario como a comida, a auga e a atención sanitaria. Hai persoas que necesitan un abrazo, dixo, descubrir a familias que esperan noticias dos seus seres queridos e a outras que xa saben que permanecen baixo os escombros. Cando terminen as búsquedas, a ONU e os seus socios farán evaluacións rápidas para precisar as necesidades, incluídas as de persoas maiores con discapacidade. A seguinte etapa incluirá a remoción de escombros e a recuperación temprana con atención aos danos de escolas e hospitais. Me indicou que a reconstrucción exixirá traballar coas autoridades para determinar onde poderán vivir as familias desplazadas e realizar estudios do chan antes de calquer reubicación. Isto vai tomar tempo. A crise enerxética golpea a alimentación e o desarrollo dos países máis pobres. O encarecemento da enerxía non só está elevando o costo de producir alimentos, tamén está obligando os países máis vulnerables a elixir entre contener o precio dos combustibles ou manter inversións en escolas, hospitales e enerxía limpia. Un informe da Organización das Nacións Unidas para a Alimentación e a Agricultura e a Organización para a Cooperación e Desarrollos Económicos advirte de que se os altos precios de enerxía se prolongan, aumentarán o costo dos fertilizantes, caerán as cosechas e agravará a inseguridade alimentaria. A produción mundial de cereales podría reducirse un 0,9% en 2027, pero o golpe sería maior
nos Países Baixos de baixos ingresos, donde baixaría un 1,7, con menos ingresos alimentos máis caros, os fogares máis pobres terían que reducir o seu consumo e substituir produtos nutritivos como a carne, os ovos e os lácteos por alimentos básicos máis baratos. Noutro informe publicado este luns, o Programa das Nacións Unidas para o Desarrollo calcula que os subsidios dos combustibles fósiles podrían alcanzar este ano 1,1 billóns de dólares, uns 410.000 millóns máis que en 2025. Moitos gobernos de ingresos baixos e medios recurren a subsidios, topes de precios e rebaixas fiscais para amortiguar o golpe do petróleo. A Comisión da ONU denuncia a esclavitude sexual e reclutamento de nenos no oeste da República Democrática do Congo. A situación dos dereitos humanos no oeste da República Democrática do Congo é de gravedade excepcional, alertou este luns unha comisión de investigación da ONU tras recibir denuncias de violencia sexual, esclavitude sexual, reclutamento forzado de nenos, asesinatos ilexítimos e ataques contra escolas e centros de saúde. Nunha primeira actualización ante o Consello de Dereitos Humanos, a Comisión señalou que os desplazamentos masivos, as enfermedades, o debilitamento das institucións e a complexidade do conflito regional deixaron a poboación civil especialmente exposta e sen protección. Tamén recibiu denuncias de obstáculos na axuda humanitaria, malos tratos en centros de detención e ameazas contra periodistas defensores dos dereitos humanos e outras persoas que documentan abusos. O sofrimento do que hemos tido que coñecemento exixe atención sostida, investigación rigurosa e compromiso internacional decidido. A Comisión aclarou que a súa investigación está aínda nunha fase inicial e que non pode establecerse por ahora a magnitude das violacións nin atribuir responsabilidades. Tamén pediu garantizar un acceso humanitario seguro ás comunidades afectadas nunha crise agravada pola ameaza do Guterres adverte de que abusar da loita antiterrorista pode alimentar a radicalización. Non entendo moi ben o concepto de abusar dunha loita antiterrorista, cando o que busca pois é acabar co terrorismo. Por exemplo, co terrorismo que está infundando un estado xenocida de Israel contra Palestina, contra o Líbano e precisamente pois un estado terrorista como os Estados Unidos que sigue infundando pois terrorismo contra todo aquel que lle dá a gana, vale? Xa primeiro foi contra Venezuela, despois contra Irán, vale? E agora pois contra Cuba. Vale? Por lo tanto, este tipo de loita pois ao final non é radicalizar a ninguén, senón que se trata de visibilizar a realidade, vale? O que non podemos facer tampouco é vivir nun mundo, vale? E intentar pois facer como que non vivimos neste mundo, non está a pasar todo isto que está a pasar na outra punta do mundo, vale? Porque mentras non estamos todos tranquilos, eu estou aquí grabando isto, pois como podemos ver hai esclavitude sexual en moitos sitios, vale? Seguramente a menores. Por lo tanto, este tipo de cousas pois teñen unha serie de consecuencias. Vale. Vamos co vídeo. Son marines de Estados Unidos, disfrazados de héroes a su llegada a Venezuela tras el terrible terremoto. Sí, los mismos marines que secuestraron al presidente de ese mismo país hace tan solo 6 meses. Sí, los mismos marines que son los perros guardianes del régimen que ha intentado hundir a Venezuela durante décadas por no plegarse a sus intereses, que roba sus recursos naturales y que les impone un bloqueo criminal e ilegal. El mismo país que mantiene congelados aproximadamente 30.000 millones de dólares en activos venezolanos en cuentas internacionales y que tiene toda su economía intervenida. Y ahora, tras un terrible desastre que ha arrasado el país, envían a unos cuantos marines. Porque quieren usar el shock para quedarse con el país y sus riquezas al completo. Por eso envían marines y no personal especializado en rescate, ni maquinaria pesada para mover escombros, ni hospitales de campaña, ni ayuda humanitaria. Y a mayores, declaraciones tan nauseabundas como esta. We've taken out millions of barrels of oil, and we've paid for the war many times over, but just as importantly, they are doing better than they've ever done. They're making more money than they've ever done. They've never made the money that they're making now. And it's really, I mean, outside of what happened last night with that was terrible what happened. It was a big earthquake, knocked down buildings. But outside, it was really, it's a happy country again. The people are happy, they're dancing in the streets.
Y como siempre, la Unión Europea dando asco a nivel yanqui. En Ucrania dilapidaron más de 90.000 millones para mayor gloria del todopoderoso lobby de las armas estadounidense. A Venezuela le ofrecen 5 millones tras el terremoto. Sobran comentarios. Sí, Estados Unidos y la Unión Europea retienen más de 30.000 millones de dólares en activos congelados de Venezuela, mientras su población yace sepultada bajo los escombros. Y siguen manteniendo las mismas sanciones que han impedido a Venezuela durante años tener, por ejemplo, la maquinaria pesada que ahora necesita para rescatar a la población. Solo este año, el gobierno de Trump ha incautado más de 5.000 millones de dólares por ventas de petróleo venezolano. We've taken out millions of barrels of oil. Y ahora, en medio de la tragedia, le ofrecen unos cuantos marines. Porque a pesar de secuestrar a su presidente, de expoliar sus recursos naturales, de robarle 30.000 millones en fondos o de imponerle sanciones, la culpa de no tener los medios necesarios para enfrentarse a un doble terremoto brutal es claramente de los venezolanos. Si ves cualquier medio de comunicación occidental estos días, ya lo sabrás. Todavía con decenas de miles de desaparecidos entre los escombros y cuerpos sin vida acumulándose en las calles, la prensa del mundo libre se dedica a demonizar al chavismo. Ahí tienes, por ejemplo, al ABC, al que le da igual que los edificios destruidos sean en su mayoría de construcción privada y anteriores a la llegada de Hugo Chávez al poder. Pero no solo el ABC. Tertulianos en televisiones públicas y privadas dedican su tiempo a lanzar mierda sobre el pueblo venezolano en plena tragedia. Hace tiempo que abandonaron el periodismo. Son propaganda dura de un sistema corrupto e insostenible. Si algo está evidenciando la catástrofe que sufre Venezuela, es la hipocresía y bajeza moral del autodenominado mundo libre, que no es más que una máscara tras la que se esconde un sistema decadente, genocida, colonialista y ecocida, al que por suerte le queda poco tiempo. Isto é un pouco do que falábamos outro día, de como eles pois tenden a xenerar todos os problemas de contaminación, pois a gran maior parte ven de aí, vale? Precisamente Donald Trump, todo o tema do cambio climático é un negacionista do cambio climático, independientemente do que digan pois os estudos, vale, a ciencia, e lo que fai pois agora é presentarse como un héroe, vale, sí, vamos a mandar axuda, primeiro dá o golpe de estado e agora envía axuda como a quen pois que son héroes e que veñen a salvalo todo, cando obviamente é todo culpa súa. Vale. E nada, vamos ao seguinte vídeo, porque sinceramente a explicación que dá do tipo de modelo no que estamos vivindo, pois este modelo xenocida, ecocida e todo isto, pois é brutal, vale? ¿Recordáis a Michel Emboladinga? Es el aficionado congoleño que se hizo viral por quedarse inmóvil durante los partidos de la República Democrática del Congo, con el brazo levantado imitando la estatua de Patrice Lumumba en Kinshasa. Se quedaba quieto, 90 minutos, como una estatua viva. Michel recordaba así a Patrice Lumumba, primer ministro del Congo independiente, líder anticolonial y símbolo de la soberanía africana, asesinado en 1961. Y como no podía ser de otra manera, Estados Unidos no lo ha dejado entrar para seguir con su homenaje en los partidos de este mundial. Le denegaron el visado. Pero entonces pasó lo más hermoso. Otro aficionado congoleño tomó el relevo. Otro cuerpo se quedó quieto. Otro brazo se levantó. Otra vez Lumumba volvió a entrar en el estadio. Porque se puede prohibir la entrada a personas, pero no a las ideas. Se puede cerrar una frontera, pero no se puede deportar una memoria. Asesinaron a Lumumba, lo torturaron, lo fusilaron, intentaron borrar su cuerpo y convertir su nombre en una nota al pie de la historia colonial, pero fracasaron. Porque Congo no olvida, África no olvida, los pueblos saqueados no olvidan. Y en medio del negocio obsceno del fútbol global, esa imagen vale más que cualquier gol. Bueno, eu creo que se sabedes pois o que opino eu de, sobre todo, darlle tanto bombo ao fútbol en vez de facerlle boicot, vale? Sobre todo, precisamente, para que as persoas que conforman a cúpula, vale? Que son os que acaban cobrando moitísimo máis que os propios xogadores, vale? Que levan mordidas, que vemos que están compinchados, pois, entre eles, con persoas
como Donald Trump, vale? Estamos a falar de pederastia, estamos a falar de pedofilia, estamos a falar pois dunha cúpula que non respeta a clase obreira, e precisamente o fútbol convertiuse nun negocio máis aló do que ven sendo deporte, escúdase no deporte como para autosobrevivir, vale? Para autoenganar pois os espectadores, pero obviamente forma parte de esta gran acumulación de cartos, vale? Onde hai pois unha gran acumulación da riqueza e sobre todo se fundamenta por quitarlle a clase traballadora, vale? A quitarlle a clase traballadora. Ao final, pois ser socio dun clube pois implica ter que pagar unha serie de cartos, ter un cero beneficios aparte pois de mirar ese deporte, vale? Por tanto, acaba convirtiéndose nunha forma de enganar, vale? A clase obreira, de tela sometida, de tela, distraída da realidade, vale? Moi poucas veces vamos a mirar involucrarse as persoas pois que son hiperfutbolísticas e non sei que, non sei canto, pois coa política da mesma maneira que se involucran co seu partido, co seu equipo de fútbol, vale? Hai moitísimas cousas e obviamente só son danos colaterales isto, vale? Simplemente o que non son conscientes é de que cales son as cousas importantes a que hai que darlle prioridade. Sí, ninguén está dicindo pois que non se poda disfrutar do fútbol, pero hai moitas razóns para facerlle boicot pois a este modelo no que está fundamentado, vale? O principal deles pois é mirar como hai unha cúpula, obviamente, da xente que organiza pois todos tanto as ligas como os torneos como tal, que acumulan unha parte da riqueza brutal e que obviamente isto acaba generando pobreza, vale? Non cambiar pois as normas, vale? Que fundamentan pois eso, pertencer a un clube e ser un socio, vale? Un socio implica moitísimo máis por parte do clube, vale? Moitísimas máis responsabilidades a hora de toma de decisións. Pero se o pensamos, por exemplo, nós tamén formamos parte dun clube que é unha sociedade, vale? Nós temos unha responsabilidade política a hora de exercer o noso voto. E precisamente miramos pois como non está capacitada a gran maior parte da sociedade para exercer ese voto coa responsabilidade que isto exixe, vale? Só hai que ver pois os sondeos das próximas eleccións para darnos conta de que vivimos nunha sociedade inculta e ignorante, vale? Inculta e ignorante que vive distraída da realidade, pois obviamente non se lle pode dar a estas persoas máis responsabilidades das que xa teñen. De feito, é un perigo, podemos velo para o futuro, vale? Para o que ven, pois deixar esta responsabilidade tan grande nas mans dunha sociedade tan inculta e tan ignorante, porque podemos ver o que está pasando cando esta sociedade inculta e ignorante pois vai totalmente abstraída da realidade a exercer o seu voto nun país como o dos Estados Unidos, e o que acaba pasando pois na comunidade internacional, vale? Afecta pois a todo o mundo. E o mesmo vai pasar aquí, porque obviamente o que podemos ver é que os gobernos que queren entrar no goberno, o sea, os partidos que queren entrar no goberno na próxima elección e que os sondeos os dan prácticamente gañadores, avalan por completo as políticas todas de Donald Trump, vale? Isto o único que nos dá a entender é que vamos a mirar pois esa disminución nos nosos dereitos, esa disminución a hora do poder adquisitivo da clase obreira. A clase obreira vai a volver a ser moito máis esclava da clase empresarial, vai a haber reducidos os seus dereitos e non vai a haber forma de recuperalos, vale? Todo isto porque conforma a gran maioría que conformamos, se o pensamos como se pertencésemos a este clube, que temos unha responsabilidade xa non para con nós, senón para coa sociedade no seu conxunto, nos nosos achegados máis cercanos, pois estamos enviando prácticamente o matadeiro, vale? Porque, sinceramente, os partidos que van a entrar que queren entrar no goberno son prácticamente uns lobos con pel de cordeiro, vale? O único que queren pois é enviar o matadeiro ás ovellas para vender a súa carne, por así decirlo, vale? Esta é a realidade. Esta é a realidade que estamos a vivir e que vamos a vivir. Por lo tanto, está ben que dentro de pois todo o que sexa reivindicar o antifascismo, vale? Reivindicar pois figuras que foron mártires, vale? Que foron víctimas do fascismo, foron víctimas e defenderon pois un lugar moito mellor, vale? Que foron conscientes da realidade do seu momento, da violencia que querían eliminar
loitaron por ela e a consecuencia deso pois acabaron sufrindo porque hai unha violencia estructural que solo se consigue proteger a través da inteligencia colectiva, e unha inteligencia colectiva que non existe, vale? A pequena parte da poboación pois que ao final recorda e sabe perfectamente que tipo de en que tipo de sociedade vivimos e defendía as posturas destas persoas, pois ao final acaban homenaxeándoas, vale? Pero, sinceramente, hai moitas formas de homenaxear, aínda que sí, é unha boa oportunidade para facelo, porque obviamente acaba captando pois a atención de moito público, vale? Facelo pois nun estadio de fútbol, aínda que obviamente eso implique estar 90 minutos parado como se fose unha estatua, vale? En honor pois a alguén. Eso di moito pois da ideoloxía, vale, de cada un destas persoas, vale, pero obviamente o que non estou de acordo pois é precisamente de avalar calquer tipo de selección, vale, de selección de fútbol, porque obviamente implica cousas por detrás, vale. E, por suposto, pois estou sempre cando non sexa fútbol femenino, porque tamén é defender un colectivo marxinado, vale, sobre todo neste ámbito do fútbol, pois obviamente miro moitísimas razóns para facerlle boicot ao fútbol en general, vale? No country in the World Cup has universal healthcare except us. Like, that's not a far left position, that's a pretty general world position. Esto es brutal, porque resume en 10 segundos una de las mayores estafas ideológicas del planeta. En Estados Unidos, pedir que si tienes cáncer no tengas que vender tu casa, que una ambulancia no sea una factura con sirena o que una madre pueda llevar a su hijo al médico sin mirar antes la cuenta bancaria es una amenaza al sistema. Pero el sistema es precisamente eso, la amenaza. Les han vendido durante décadas que la sanidad pública es imposible, cara, peligrosa, soviética, inviable. We can't take care of daycare. We're a big country. We have 50 states. We have all these other people. We're fighting wars. We can't take care of daycare. Mentira. Lo que es inviable es que el país más rico del mundo tenga millones de personas sin seguro médico. Lo que es obsceno es gastar más que nadie y cuidar peor que casi todos los países ricos comparables. Porque el problema no es la falta de dinero. El problema es quién se queda con él. Aseguradoras, farmacéuticas, fondos de inversión, hospitales convertidos en negocios y ejecutivos ganando fortunas sobre el miedo más básico de cualquier ser humano, enfermar. Les han convencido de que no hay dinero para curar a la gente, pero siempre aparece un cheque en blanco cuando toca fabricar bombas. Eso no es democracia, eso es feudalismo. Y por eso la frase de la analista política Leigh McGowan duele tanto, porque demuestra que lo que allí llaman extrema izquierda en buena parte del mundo se llama civilización. It's not far left to be able to say, I want to work a job and be able to afford a place to live and food. It's not far left, right, to say that you want to stay home with your baby when they're born and take care of them and have paid family leave and affordable school when they are grown up. That's not far left. That is pretty standard for the rest of the world. Pois eso é o que vimos falando tamén aquí durante moito tempo, vale? Moita xente considera extrema esquerda o que é un principio de civilización, vale? Por eso a mí me gusta tanto, pois precisamente remontarnos ao principio das cousas, vale? Porque cando nos remontamos ao principio das cousas, a empezar a preguntarnos por que empezan a conformarse civilizacións, vale? Son precisamente para que a ninguén lle falte nada de nadie. Cando un grupo de xentes decide xuntarse e formar pois un conxunto, vale, vamos a chamalo Estado, o fai precisamente para que non lle falte casa, para poñer toda a disposición do que conforma os bienes que conforman esa sociedade a súa disposición cando ten algún problema de saúde, para poñer a súa disposición os alimentos para que nunca lle falte, e isto é o significado de formar unha civilización, vale? Extrema dereita ou pensar que o modelo capitalista é un modelo lexítimo de negocio só foi pois un claro enganabobos, vale? Porque o que fixo foi poñerlle precio a todo isto, foi poñerlle precio aos alimentos, foi poñerlle precio a vivenda, foi poñerlle prezo a todo, vale? Cando isto debería poñelo o Estado, esta é a principal é a principal idea, vale, de poñerlle todo isto. Poñerlle prezo implica, pois que obviamente hai unha condición xa, vale, xa está condicionando
o vivir, vale? Por lo tanto, é como que ti tes que chegar aquí, pero tes que gañarte a vida primeiro, para poder conseguir pois unha casa, para poder conseguir pois alimento, para poder conseguir o que sexa. Esas ni supoñamos comprala en vez de alquilala, e moitas veces alquilala pois xa podemos ver que acaba aportando pois máis dun 80, dun porcentaxe moi alto de todo isto, vale? Por lo tanto, moitas veces, cando falamos de comunismo, non é comunismo, senón que é ter dous dedos de frente, vale? Cando falamos de extrema esquerda, non é extrema esquerda, senón é ter dous dedos de frente. Precisamente por isto, por como acaban transgiversando, como dicía Sócrates, vale? Sócrates tamén dicía pois que había unha gran un movimento precisamente para manipular a xente, que eles non estaban sendo conscientes pois de que estaban sendo manipulados, vale? Incluso pois o sinalalo a él tamén, poñelo, expoñelo e ao final pois decretalo a morte. Simplemente o que fixeron foi manipular esta masa, vale? Con violencia para que se exercera esta violencia contra Sócrates, que ao final era o que estaba pois por llamarlo de alguna maneira revolucionando o galiñeiro, vale? Que pasa? Pois que obviamente non nos damos conta de que estamos sendo manipulados, e precisamente por eso é tan importante darnos conta de que é ideoloxía e que non, vale? Precisamente cando se basa no respeto, vale? No respeto propio da outra persoa, é precisamente cando podemos chamarlo ideoloxía, pero é unha falta de respeto o que se di neste vídeo, vale? O modelo de negocio no que está fundamentado a saúde, vale? En Estados Unidos, porque a saúde en Estados Unidos é outro negocio máis, vale? E iso é o que lle falta pois a dereita española, pois poder conseguir de eso que lle saca cartos ao público, porque eles non queren que nada sexa público, senón que queren poñer todo á venta, vale? Por eso que ao final, pois as persoas que máis cartos teñen, pois acaban salvando a vida, mentras que da outra maneira non, vale? Por eso que isto foi unha gran mentira. A dereita non é ideoloxía, non é un modelo lóxico de pensar e de poder votar, senón que o que fai é poñerlle prezo a todos. Se tes cartos ben, e senón, pois a puta calle, non? Ou morres ou o que sexa. Esa é a realidade de todo isto, vale? É a plena definición. O que engrandece pois este tipo de figuras é que precisamente dentro desa civilización, vale, que está totalmente manipulada por la dereita, vale, é impensable falar de comunismo. Tanto aquí en España tamén se fixo moito daño ao comunismo, vale, porque obviamente despois da dictadura fíxose unha represión contra o movimento comunista, vale, porque habían sido eles precisamente os que defenderan a república contra a dictadura, e ao final pois o comunismo fixose unha campaña de represión e estaba mal visto, e o comunismo era malo e o que era bo era a dictadura, vale? Pero eso obviamente a historia contan os que gañaron as guerras, e aquí o que estamos a vivir agora é unha realidade que non se a realidade non corresponde coa historia que se contou aquí durante moito tempo cando fomos víctimas desta dictadura. E o que está pasando agora é que a xente pois aínda recicla pois todo ese dano que se fixo a verdade sobre o comunismo neste país, vale? Cando realmente a gran maior parte dos logros, incluso esta pseudodemocracia, vale? Porque podemos ver que está totalmente podre por dentro, precisamente esa importancia de limpiar as institucións e crear unha inteligencia colectiva que coloque nas institucións a un partido que sexa, a un partido, un grupo de partido, un conxunto, vale, unha maioría parlamentaria no Congreso dos Diputados que limpie todas as institucións e que sexa unha representación de esta voz, de esta inteligencia colectiva da poboación. Que pasa? Pois que obviamente cando hai violencia colectiva en vez de inteligencia colectiva, os resultados é os que estamos a mirar, vale? Que obviamente pois o único que hai é enganos, titulares moi grandes, e ao final pois non hai grandes cambios que cambien a vida das persoas a diario, vale? E todo sigue estando, todo sigue tendo un prezo. O básico sigue tendo un prezo, vale? Creo que por aquí o 12, vale? Venezuela aferra a vida entre 1.719 mortos, 5.034 feridos e casi 47.000 desaparecidos. O Financial Times retrata a Madrid de Ayuso unha capital convertida no escaparate pro ricos. O PP asita o fantasma do pucherazo contra os netos do exilio. A parella de Ayuso declara polo señalamento de periodista e máis. Sempre é igual tocar poder que cobrar máis. E último chanchullo de Trump, comprar Axon
antes de que AIS prepare 220 millóns en tal. O Supremo considera que a regularización de migrantes podría chocar coa norma europea e que non nos sorprenda pois que obviamente na Unión Europea se consiga aprobar unha medida racista, vale? Cando podemos mirar precisamente que o que está pasando en Palestina, vale? Simplemente é outra forma de actuar racista, vale? Sionista. Por lo tanto, podemos mirar como o sionismo, que tamén en parte é racista, podemos mirar o racista que é con Palestina, con Líbano, con todo aquilo que non sean eles mesmos, vale? Se creen superiores aos demais. Pois eso se acaba transmitindo, sobre todo, o mirar que non hai acordo, vale, a hora de poñer sancións e de que non se este de acordo, pois, na maioría dos tal. Por lo tanto, obviamente, este pensamento sionista, este movimento que saben das élites, vale, que ven tamén fundado pois por Estados Unidos. Estados Unidos ahora mismo está gobernado pois pola extrema dereita, que ven sendo unha representación dos empresarios, vale? Como se os empresarios conseguiran pois ter representación na presidencia do goberno dos Estados Unidos. Esta é a súa forma de querer facer as cousas, vale? Por lo tanto, o que estamos a mirar é precisamente o que pasa cando os empresarios consiguen colocar aí a alguén que lle representa ao 100%, en vez de colocar a alguén aí que represente pois a gran maior parte, o 99% da poboación, o 99, 98, o 95% da poboación, o 80 e pico por cento da poboación que ven sendo clase obreira, vale? En vez de colocar de que teña lógica todo o que ven sendo a democracia, pois non é así. Podemos mirar pois como a sociedade, dende esta ignorancia colectiva, acaba exercendo violencia ás institucións, precisamente, e demostrando que non ten responsabilidade algunha, vale? Que de cara ás institucións, de cara á votación, é unha sociedade irresponsable que non é consciente do mundo no que vivimos, non quere aceptar a realidade tal como é, quere pensar que vivimos nunha sociedade que eles mismos poden manipular o seu antoso, cando o único que facemos é seguir as normas, vale? As normas impostas polos de arriba, en vez de coller e cambiar as institucións para cambiar as normas desde aí. Pero non é así, e o que está pasando é precisamente o que miramos, vale? Como sempre, pois os que teñen os cartos acaban impoñendo o seu relato. Xa esa, pois, por impoñer violencia colectiva en vez de inteligencia. A Complutense sanciona a Monedero cun ano de suspensión por acoso sexista a alumnas, vale? Estive lendo esta noticia e ao parecer pois chamou, díxolle algún que tiña cara de zorra e todo isto, vale? O sea que isto, sinceramente, ir de progresista, ir de feminista e todo isto, pois ao final é unha vergonza, vale? É unha vergonza pois que na esquerda precisamente que se intenta crear pois unha consciencia, unha inteligencia colectiva, se acaben aplicando este tipo de métodos que implican pois esa violencia, vale? Esa violencia, esa falta de inteligencia da que presumen, vale? Porque se mirades algunha vez algún discurso de Monedero, algún capítulo destos que facía antes na fronteira ou algo así, chamábase, vale? Pois mirades como a súa forma de falar implica que quere ter unha superioridade intelectual, vale? Como se dice, capacidade durante anos de haber adquirido todo ese coñecemento, dependendo da educación que haya recibido en vez de violencia cultural, pois pode aplicarse en sabiduría ou non, vale? O resultado é que non se convertiu en sabiduría, pode ter moitísimos coñecementos e isto pode transmitirse a forma de saber pois moitas cousas e poder ver a realidade desde un punto de vista, vale? Pero non se transmite en sabiduría porque non podemos ver que aplique a diario e que non sexa a propia sabiduría tamén ven a formar parte un gran punto desta sabiduría é a templanza, vale? O saber pois controlar os nosos actos. El onse de querer ser estoico, porque non o é ter dous dedos de frente, vale? Saber pensar antes de actuar as cousas conforme a sabiduría, vale? Cando eu teño unha frase que é moi miña, vale? De feito desarrollei na eu nunha destas divagacións miñas, e ven sendo pois que o camiño a sabiduría pasa pola templanza, vale?
no momento no que nos deixamos levar polos impulsos e todo eso, non estamos indo hacia o camiño da sabiduría, senón que é todo o contrario, vale? Por lo tanto, sabemos diferenciar a sabiduría tamén en parte da non sabiduría precisamente por non saber controlar os nosos impulsos. E ninguén está dicindo que sexamos de pedra, vale? Pero sí, obviamente, actuar con cabeza sempre e nunca por impulso, porque ao final eso é o que acaba generando erros, vale? Por suposto, non penso facer apoloxía do estoicismo, non é estoicismo para nada, simplemente é templanza, vale? Templanza aplicada ao coñecemento pode chegar a transformarse en sabiduría, pero fai falta moita templanza, vale? Moita capacidade de análise e de control sobre os nosos pensamentos, sobre as accións no día a día, precisamente para poder transmitilo en sabiduría, vale? De feito, a outra pregunta que me fago eu, que sempre é canto tempo hai que permanecer na templanza, vale? Canto tempo, porque se pasa pola templanza, hai que ser templanza, vale? O sea, hai que dominala, por así decirlo. Canto tempo tens que permanecer na templanza para poder chegar á sabiduría, vale? E aí está a resposta, pois que creo eu que non hai resposta para eso, vale? Simplemente vai chegando e punto. Por lo tanto, a paciencia ven sendo outra dos requisitos para chegar á sabiduría, vale? Isto forma parte tamén da templanza. Nunca vas a chegar á paciencia se non hai templanza previa, vale? Por lo tanto, este tipo de actos, por moito que esta xente queira dar a entender, esta é unha das cousas pois que non acaba de entender moita xente que se cree unha intelectual, que se pensa pois que son moi listos e que están por riba dos demais, etcétera, etcétera, non son conscientes de todo isto, vale? Pódese, obviamente, se distingue antes pois a un mentiroso que un coso. Vale. Vamos a seguir. Pareceme importante isto, vale? Porque foi un fundador de Podemos, ao final acabaron largando de aí, creo que precisamente por algo moi parecido, por todo este tipo de conflictos e por non manchar a imaxe do partido, vale? Ao final, pois todo acaba asociándose, pero que é moi difícil pois imaginarnos, vale? Que obviamente foi fundador tamén e que poida asistir este tipo de actos dentro de unhas persoas pois que obviamente queren mirar polos demais en vez de por eles mismos, vale? Cando ao final pois son acosadores sexuais igual, ou sexistas, vale? Sexistas por simplemente acosalo ou faltarlle o respeto a persoas por xénero, vale? As mulleres con insultos sexistas. Sánchez lanza un novo plan de integración migratoria con 505 millóns de euros por aprendizaxe de lenguas, empleo e formación. Vale, vamos co Sáhara. Nin Marrocos, nin ningún outro estado pode arrebatarnos os nosos dereitos, afirma Sidi Mohamed Omar ante a ONU. A lectura do día: a resistencia saharaui mantén abertos todos os frentes. Bueno, pois recordar un día máis, vale, o estado do Sáhara Occidental, de que sigue a loita, vale? Sigue a loita pola autodeterminación, precisamente conseguir botar de aí pois os colonos, vale? Porque obviamente están aí legalmente. 1000 días de xenocidio, Gaza é o día de supervivencia entre os escombros e desplazamento. Jamás, unha delegación encabezada por Jabarín, inicia conversacións no Cairo sobre o alto lume e a segunda fase do acordo. Un informe entre o impulso da Copa do Mundo e as masacres en Gaza, fútbol palestino perde os seus xogadores e estado. En imaxenes, a morte dunha nai e o seu fillo, as lesións no bombardeo da ocupación dos prisioneiros de Khan Younis. Jefe de sindicatos: 400.000 traballadores en Gaza sen traballo e o desempleo superou o 90%. A delegación de Hamas chega ao Cairo para discutir o alto lume en Gaza. 73.066 mártires e 173.514 feridos en Gaza dende o inicio da guerra do xenocidio, vale? Dende o inicio do xenocidio. 8 mártires en 24 horas elevan o peaxe dende o alto lume en Gaza a 1053, pero xa miramos que son 1066, vale? Entre a inacción e a hemorraxia cerebral, o periodista Mujahid Bani Mufle loita contra a morte despois da súa liberación nas cárceles de ocupación. 6 meses despois da súa liberación, o periodista palestino todavía está involucrado nunha amarga batalla na cama de Sifa, no hospital especializado Ibn Sina en Jenin. Bani Mufle sufre de consecuencias catastróficas para a salud que comenzaron coa pérdida de 20 kg de peso dentro da prisión e terminaron cunha grave hemorraxia cerebral
que o golpeou solo 2 días despois de sair das paredes das cárceles de Israel. A lesión cerebral causou un largo coma que requiriu intervención quirúrxica delicada e complexa, xa que os médicos tiveron que extirpar parte dos osos do seu cráneo para aliviar a presión do cerebro. Hoxe en día, o xoven periodista encontrase incapaz de exercer as funcións vitais máis básicas, xa que necesita axuda constante na mobilidade e o movimento, sufre graves dificultades no habla e na deglución. Bani Mufre recorda amargamente os detalles dos seus meses tras as versas, describindo a política sistemática de inacción perseguida pola ocupación contra os prisioneiros. El relata como se acostou con fame cos seus colegas, xa que as comidas servidas non foron suficientes para encher o alimento, o que levou ao rápido deterioro a súa estructura física, o estado de agotamento severo que apareceu no momento da liberación. O sufrimento de Mujahid se duplicouse porque ten diabetes, xa que a ocupación negoulle o acceso a medicamentos apropiados, os exámenes periódicos necesarios para facer un seguimento da súa condición. Fontes médicas confirmaron que a falta de disciplina dos niveles de azúcar e presión como resultado da negligencia médica deliberada foi un factor importante no colapso da saúde que golpeou o corpo inmediatamente despois da súa de que foi a libertad. Bueno, pois un caso en concreto das condicións que teñen que vivir os prisioneiros palestinos, vale? O Parque de Caracas axuda os nenos a facer frente ás actividades despois dos terremotos xemelos. O Grupo de Defensa presentan denuncias contra Ghana por deportacións de Trump. A ola de calor queima o oeste de Europa, como Eslovaquia, Chequia, ve temperaturas. WhatsApp para permitir aos usuarios ir por nomes de usuario, non por números de teléfono. A Corte Suprema se pronuncia sobre o desafío de Trump á cidadanía polo dereito ao nacemento. Un grupo de venezolanos foi deportado de Estados Unidos ao hotel onde se alosaba colapsou. Trump está usando un contrato sen licitación de 500 millóns de dólares para construir o baile. O contrato foi enrutado a través dunha oficina da Casa Blanca que está exenta dos requisitos de licitación competitiva. Se espera que a mitade do costo do proxecto proveña dos contribuentes. Pois como sempre, o que ten pois ter na Casa Blanca un cantamañáns. Os fogos artificiales do 4 de xulio de Trump comenzarán moito máis tarde e durarán moito. Mentre a guerra se estanca, Putin admite que nunca chegou a un acordo con Trump en alá. Trump cerrou un acordo mineiro de 1.000 millóns de dólares que beneficiará aos seus fillos. Vale, pois nada, hasta aquí, vale? Hasta aquí o 12. Bueno, espera, no. Bueno, pois esas son as noticias 12, vale? Podemos seguir mirando escándalos diarios, vale? Contra a violencia de xénero. Miramos a barbaridade de mulleres, vale? As cifras de 500 víctimas de media ao día, vale? Denuncias, estamos a falar pois de 50.000 denuncias en 3 meses, vale? 50.000 denuncias en 3 meses, que non é pouco. Por lo tanto, isto é unha barbaridade, isto é día tras día, as mulleres teñen que convivir con isto, por lo tanto, hai que concienciarse, vale, de que somos os homes os que temos que tomar rienda sobre isto, porque somos nós os que estamos a provocar esta violencia sobre elas, vale? Pouco máis que engadir do que xa dixemos, vale? Eu sinceramente non me vou a cansar de dicilo, de que todo un gaña bobos, incluído o fútbol, incluída a religión, incluído todo, vale? Ao final, isto simplemente é unha forma pois que teñen as élites de ir controlando o chamado rebaño, vale? De aglomerar a xente e distraela da realidade e que non actúen baixo a responsabilidade que eles mesmos teñen, vale? Xa, se nos remontamos e se leemos un pouquiño de filosofía griega, miramos como precisamente xa viñan avisando desto, vale? Xa viñan avisando desto os propios filósofos griegos, e non hai nada que non hayan dito que non se fixera a realidade, vale? Eles falaban pois de que a sociedade non estaba preparada para gobernarse a sí mesma, unha realidade a día 12, pero a pesar de levar tantos anos en democracia, vale? A pesar de levar tantos anos en democracia, podemos ver un retroceso na inteligencia colectiva das persoas. A pesar de levar tantos anos en democracia, podemos ver como a xente non ten responsabilidade para isto, que non é ter que desentendernos cada vez máis desta responsabilidade,
senón todo o contrario. O que temos que facer é ir collendo cada vez máis responsabilidade, vale? Facernos cada vez máis responsables de todo isto e cada vez ir facendo a mellor para pouco a pouco ir disolvendo as institucións e que recaia toda a responsabilidade no pobo, vale? Pero isto implica unha educación, unha inteligencia colectiva que non é consciente do que o que está facendo con esta maneira de pensar que ten é todo o contrario. Os resultados son todos os contrarios os que en realidade fan falta, vale? Estamos destruindo por completo o concepto polo que foron creadas as civilizacións, estamos destruindo por completo o concepto todo de convivencia, estamos destruindo por completo o concepto de felicidade, estamos destruindo por completo todo, vale? E hai que volver por eso hai que volver ao principio, vale? Cando se suspende unha materia, neste caso a da democracia, hai que volver ao principio, que nos damos conta ao volver ao principio de que a xente pois en ningún momento foi educada. Que nos mostra isto tamén? Pois que fai falta unha asignatura, vale? Que nos ensine na educación obligatoria o funcionamento da política, como funcionan as institucións, que defende cada partido, que defende cada ideoloxía, etcétera, etcétera. Pero, obviamente, que defende cada ideoloxía, vale? Todo o que sexa ideoloxía, non o que non o sexa. Por lo tanto, esa é a realidade no mundo no que vivimos, vale? Por iso que menos fútbol, máis democracia, máis dereitos, máis salvar vidas das mulleres, máis axudar en guerras como o do Congo, máis axudar en catástrofes naturais como foron pois o huracán Melissa en inverno, como foi Venezuela ahora, e como van a ser moitos máis, vale? Porque ao final o que ten isto é máis o que nos está precisando é máis involucración de cara ás políticas importantes, menos involucración de cara a este tipo de cousas que o único que fan é distraer a atención da realidade, vale? Que casualidade que xusto o mundial vai ser en Estados Unidos, intentando lavarlle a imaxe nos Estados Unidos, no momento no que sae a luz pois este tipo de noticias como que Donald Trump estuvo metido de cheo nestas redes de explotación infantil, de prostitución infantil por parte de Jeffrey Epstein, vale? Por lo tanto, desentende por completo, desvía por completo a mirada o foco de todo eso e o presenta pois no mundial, vale? Como cando foi o Tratado de Paz, pois non conseguiu o Premio Nobel da Paz, o que sexa, vale? O recibiu unha persoa pois que avalaba que se dera ese golpe de estado que se deu, ao final acabou dándose ese golpe de estado para sorpresa de ninguén. Entonces foi cando fixo a Cumbre da Paz, o mesmo Estado de Israel deulle un premio Nobel da Paz e o mesmo presidente da FIFA deulle outro premio da Paz, vale? Por lo tanto podemos ver esta hipocresía e este asco que dá toda esta xente, vale? Por lo tanto, que o que nos está pedindo todo isto é máis responsabilidade, máis involucrarnos coa realidade que están a vivir pois miles de víctimas no mundo do capitalismo e menos fútbol, vale? Porque creo que esa de por sí xa cae de caixón, pero bueno, cada un alá coa súa conciencia. Vamos a avisarlo aquí e mañán seguimos, vale? Que pasedes un bo día.